A Policía Nacional e a Policía Local de Pontevedra desartellan no centro da cidade un foco de venda de drogas polo miúdo. Neste operativo conxunto, bautizado como Dama, tamén foron detidas 2 persoas. Que tal, saúdos? As pesquisas comezaron no mes de marzo grazas á colaboración cidadá. De contado, ampliamos antes outras novas. A disposición xudicial, os 3 detidos na Pobra por un presunto delito de tráfico de drogas. 2 deles fixerono no xulgado número 1 de Ribeira. O outro é menor de idade, do que xa se fixo cargo a Fiscalía de Menores. Urovesa, no Concello de Valga, inaugurou hoxe o novo centro de formación das súas instalacións. O acto estivo encabezado polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda destacou a importancia de que as empresas aposten pola formación de talento novo no emprego. 8 asociacións veciñais de Pontevedra piden ao alcalde que retome as conversas coa Xunta para construir a variante de Alba. Miguel Anxo Fernández Lores recolleu esta demanda e esta mañá xa anunciou que se remitiu o expediente completo do proxecto actual á conselleira de Infraestructuras, María Martínez. O rexedor insistiu na relevancia desta infraestructura. O alumnado do colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia impulsa unha campaña solidaria sobre a enfermidade de Dent. A rapazada de terceiro da ESO puxo en marcha un proxecto de recollida de tapóns para recadar fondos para esta doenza, pero a iniciativa vai máis alá, incluindo a creación dun cartel publicitario ou mesmo dando unha rolda de prensa para difundir entre a veciñanza a súa campaña. Preto de 500 participantes daránse cita o próximo domingo no Día da Bici que organiza o Concello de Ribeira. Farán un percorrido de 5 kilómetros. Ademais do carácter lúdico e deportivo, a actividade terá este ano unha vertente moi emotiva coas homenaxes a Dosi Teo Fernández e Carlos Guerra. Con todo isto e moito máis, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Primeira parada no Concello de Valga. Urovesa inaugurou hoxe o novo centro de formación das súas instalacións. O acto estivo encabezado polo presidente da Xunta. Alfonso Rueda destacou a importancia de que as empresas aposten pola formación de talento novo no emprego. As instalacións de Urovesa en Valga contan xa cun novo centro de formación. Hoxe foi inaugurado nun acto presidido polo presidente da Xunta de Galicia. Es un proyecto que llevábamos en Urovesa planteando desde hace unos cuantos años, no recuerdo si décadas, probablemente, pero que por fin hoy se hace realidad, ¿no? Lo segundo, y muy importante, felicitar a los alumnos y alumnas que acaban hoy el proceso de formación. Es un proceso que espero que lo hayáis disfrutado, que hayáis aprendido todo lo que nosotros os queríamos transmitir y sobre todo que os hayáis impregnado de los valores y de la forma de trabajo de un extraordinario equipo humano que conforma todos los que formamos parte de Urovesa. Tamén neste acto entregáronse os diplomas aos estudantes que remataron a primeira edición dos cursos financiados pola Consellería de Emprego. Accións dirixidas a apoiar nas empresas unha formación á carta dos perfis que precisen cun compromiso de contratación. E é un alegro de que somos capaces de responder a un dos grandes retos que hai agora mesmo, que é ter persoal formado, persoal cualificado e telo ademais ás veces moi rápido, como foi este caso, porque os clientes non esperan e cando din que necesitan unha cousa para xa, se non cumpre estico prazo, o mellor o fai outro e se perdes un pedido, o mellor xa perdes os seguintes. Efectivamente, entrades nunha empresa de prestixio que non vai facer senón medrar e nos estaremos ao lado para velo para sentirnos realmente orgullosos. Es una apuesta por la sostenibilidad de nuestra organización. Necesitamos gente formada dentro de nuestro proceso. Necesitamos que la gente que forme parte hoy o en el futuro de Urovesa tenga esos valores y esa formación que necesitamos. Por lo tanto, yo creo que es una apuesta por el empleo. Es una apuesta por la industria. Yo aquí tengo que recalcar que tenemos la mentalidad industrial que nos vio nacer hace más de 40 años y esa mentalidad la defendemos. Alfonso Rueda puxo en valor ademais o bo momento de internacionalización das empresas galegas. Nun concello pequeno aquí, nunha esquina de España, houbera unha fábrica destas características, con este prestixio e capaz de competir cos millores e ganar. E, polo tanto, a Xunta de Galicia lle interesa moitísimo, a Galicia lle interesa moitísimo empresas deste tipo,
empleo industrial de calidade consolidado e medrando. Non en van, o 2023 foi un novo ano récord no que as exportacións de Galicia superaron por primeira vez os 30.000 millóns de euros. Veámolo tamén nos titulares. 8 asociacións veciñais de Pontevedra piden ao alcalde que retome as conversas coa Xunta para construir a variante de Alba. Miguel Anxo Fernández Lores recolleu esta demanda e esta mañá xa anunciou que se remitiu o expediente completo do proxecto actual á conselleira de Infraestructuras, María Martínez. O rexedor insistiu na relevancia desta infraestructura. 8 asociacións veciñais do norte de Pontevedra reclaman a construción da variante de Alba. Nunha carta remitida ao alcalde da cidade insisten na importancia desta infraestructura. Desde o noso punto de vista, a construción da variante ten vital importancia para as parroquias do norte do concello, xa que este vial as conectaría directamente coa zona costeira de Pollo, coa estrada de Vilagarcía, que dá acceso á autovía cara á costa e a conexión coa autoestrada, sen producir un gran impacto ambiental. Tamén melloraría o acceso dos usuarios do Centro de Saúde de Lérez. Asinan a misiva as asociacións de Lérez, o Chedeiro de Cerponzóns, o Carballo dos Campos, o Mirador de Monteporreiro, a Capela da Devesa, os Tres Pinos de Santa María de Xeve, o Cravadoiro de Santo Andrés de Xeve e o Outeiro do Castro de Verducido. Creo que estamos nun novo tempo, deixamos atrás a decisión que o goberno da Xunta tiña de non facelo, e eu agardo que isto sea un punto de inflexión definitivo para que a Xunta acometa esa obra tan demandada polo Concello e tamén por unha maioría dos veciños do norte de Pontevedra. Fernández Lores explicou que xa solicitou unha reunión á nova conselleira de Infraestructuras para tratar este proxecto. Tamén xa se remitiu o expediente desta variante de Alba que uniría a PO 531 coa Nacional 550. Non leva ningunha vivenda, deixa a accesibilidade absolutamente perfecta para todas as vivendas que están na contorna do nudo, que únicamente na zona de parada, pero que son 3 ou 4 ou 5, non sei cantas pode ser, pero que teñen acceso directo sin problema ningún. A nivel, tráfico calmado, accesibilidade universal, tráfico peonil, tráfico ciclista e 2 carrís, co cual o impacto é menor. O rexedor recordou que o Concello ofrecerá toda a colaboración que sexa necesaria para levar adiante esta infraestructura, que sería similar, dixo, ás actuacións feitas na Rolda Leste, no novo acceso a Monteporreiro polos Campos ou a avenida Josefina Arruti. Os voceiros do Partido Popular, BNG e Partido Socialista no Parlamento de Galicia defenderán no Congreso dos Deputados a transferencia da AP9. Será o vindeiro 11 de xuño cando Alberto Pazos, Ana Pontón e José Ramón Gómez Besteiro participen no debate da iniciativa legislativa que o reaprobou o pasado 23 de decembro. Sobre o tema xa se pronunciou o ministro de Transportes. Óscar Puente cifra en 4.000 millóns de euros o rescate da autoestrada, contía que considera imposible de afrontar. Nos imos seguir traballando para acabar con un atraco a man armada que teñen que pagar os galegos e as galegas que circulan pola AP9, unha infraestructura que é unha infraestructura clave para Galiza e que nos defendemos que ten que ser libre de peaxes e que ten que ser transferida a Galiza. E é máis, vamos a seguir traballando para que esa declaración de irregular desa concesión poda ser a porta que nos permita o rescate da AP9, porque o que me pregunto é por que se puideron rescatar a radiais madrileñas e, sin embargo, as forzas estatais din que non se pode rescatar a AP9. Bueno, pois nos pagamos o rescate das radiais madrileñas e creo que é xusto que exixamos ese rescate polo que imos seguir pelexando. E máis cousas, 5 hotéis de Sanxenxo beneficiáronse dunha liña de axudas da Xunta para a mellora da eficiencia enerxética. En conxunto recibiron unha subvención de 670.000 euros. Esta mañá, o delegado do Goberno galego en Pontevedra, xunto co alcalde sanxenxino, visitaron un deses establecementos. Salienta que este tipo de axudas permiten seguir reforzando a marca Sanxenxo, entendida como sinónimo de calidade. O Hotel del Mar está situado en pleno centro do Paseo Marítimo de Silgar. Este é un dos 5 estabelecementos hoteleiros de Sanxenxo que se viron beneficiados dunha liña de axudas da Xunta para a mellora da eficiencia enerxética. Teño que dicir que aquí en Sanxenxo, 5 locales, 5 foron os que recibiron unha subvención global, os 5 de 670.000 euros, que é unha cantidade moi importante para o concello máis importante e máis turístico de Galicia. Desa cantidade total, 150.000 euros
euros foron para este hotel de 2 estrelas. O establecemento atópase aínda nestes momentos cos derradeiros retoques da súa reforma, na que se apostou, entre outras cousas, por unha nova iluminación eficiente ou o cambio de ventás para un maior illamento. Hemos hecho lo que era el antiguo salón social del hotel, lo hemos renovado completamente, nos hemos adaptado a las condiciones que nos daba la Xunta para reformar, para mejoras energéticas, etcétera, etcétera. Y bueno, la verdad que estoy muy orgulloso, es un sitio, la verdad, yo creo que inmejorable por situación, pero es verdad que le faltaba, bueno, pues esta decoración que tiene ahora, este encanto, este buen gusto que le hemos intentado dar. O alcalde da localidade felicitou os responsables deste hotel pola reforma. Telmo Martín di que este tipo de renovación serven para seguir reforzando a marca Sanxenxo. Nos o que estamos buscando é que o traballo que se fai desde o Concello de poñer a marca Sanxenxo cada vez máis alta, estar aí no top, para vivimos do turismo, para que a xente veñan aquí, estén aquí, pois o Hotel del Mar é unha demostración que pola línea por donde hai que ir, non? O sea, non fai falta ter 5 estrelas para dar un bo servicio, un servicio de calidad. Por outra banda, a delegada da Xunta en Pontevedra animou a hotéis como este a adherirse ao bono turístico do Goberno galego que busca desestacionalizar o turismo. Eu animo precisamente tamén a que se poidan adherir este hotel. É para, digamos, utilizar en temporada baixa a partir do 5 de setembro hasta o 25 de decembro e, por lo tanto, eu creo que é unha forma desde a Xunta de Galicia de tratar de desestacionalizar xunto cos concellos pois o turismo. Esta iniciativa turística permite a cada persoa descargar 2 bonos de 150 euros dos que a Xunta asumirá o 40%. A Policía Nacional e a Policía Local de Pontevedra desartellan na cidade un foco de venda de drogas polo miúdo. Neste operativo conxunto, bautizado como Dama, tamén foron detidas 2 persoas. As pesquisas comezaron no mes de marzo grazas á colaboración cidadá. Apuntábase a que nun domicilio do centro pontevedrés 2 varóns dedicábanse á venda e distribución de cocaína e haxix. O pasado 23 de maio, os axentes levaron a cabo unha operación especial que rematou coas detencións e o rexistro da vivenda sinalada. Ali foron localizadas cantidades de cocaína envasadas ao baleiro, coas que se poderían elaborar máis de 100 doses. Tamén atoparon básculas e utensilios pro consumo directo. E a disposición xudicial os 3 detidos na Pobra por un presunto delito de tráfico de drogas. 2 deles fixerono no xulgado número 1 de Ribeira, mentres que a Fiscalía de Menores fíxose cargo dun dos investigados que é menor de idade. Coa operación Serendipia desenvolvida pola Garda Civil de Boiro dase por desarticulado un grupo criminal e desactivado un punto de suministro de drogas que abastecía toda a comarca do Barbanza. Entre os 3 detidos cos que se saldou a investigación hai un menor de idade, do que xa se fixo cargo a Fiscalía de Menores, mentres que os outros 2 detidos pasaron a disposición xudicial no xulgado de primeira instancia de Ribeira. A operación iniciouse en abril do pasado ano cando os axentes, no marco dunha investigación paralela, identificaron a un menor de idade que suministraba sustancias estupefacientes en toda a comarca. A presión policial provocou que o menor cambiara de domicilio constantemente para eludir o control sobre as súas actividades ilícitas. As posteriores pescudas levaron a Garda Civil ata un familiar do menor que tamén participaba na distribución de drogas, actividade que desenvolvían en 2 vivendas en pleno casco urbano da Pobra. Foi clave na operación a colaboración cidadá, xa que foron os propios veciños os que deron a voz de alarma ante o frecuente tránsito de persoas toxicómanas nas inmediacións dos inmobles. No rexistro domiciliario levado a cabo pola Garda Civil co apoio da Policía Local da Pobra incautáronse 660 doses de cocaína, 105 de heroína, máis de 6.000 euros en efectivo e diverso material para a manipulación da droga. En Boiro, o Partido Popular faise eco da preocupación da veciñanza do lugar da Poza na parroquia de Lampón pola situación da narcoescola. A antiga unitaria ocupada por unha parella altamente conflictiva obrigou a actuar en máis dunha ocasión ás forzas de seguridade. Os populares pidenlle ao alcalde que actúe para solucionar dunha vez os problemas de trapicheo e de inseguridade que se dan nesta zona. Está moi preocupada, teñen medo, os nenos tamén, a xente cando chama a portas das súas casas asómanse antes a ventana para ver que é. Segundo os populares, este é o calvario que día tras día padecen os veciños da Poza, dende que hai preto de 2 anos unha parella conflictiva ocupar a antiga unitaria ali emprazada. Con eles chegaron os problemas de inseguridade e o menudeo de drogas. Onte a noite ás 3 da mañán unha pelea aquí dun hombre e unha muller, todas as noites
trasiego de coches, de persoas que veñen, bueno, supoñemos que a buscar sustancias no legales. Hai aproximadamente un ano xa fora detido nunha operación da Garda Civil, intervíndolle na vivenda unha gran cantidade de droga, así como diversos útiles empregados para a manipulación das sustancias ilegais. Ante esta situación, o PP levará ao próximo pleno unha pregunta para instar o equipo de goberno a acometer unha actuación urxente que veña a poñer fin a esta situación de inseguridade que padecen os residentes da zona. Parece ser que fai máis dun ano, xa houve unhas detencións, se quedou esta vacía a casa e o Concello non tuvo a diligencia de vir a tapiar a casa para que non se volvera a ocupar. Non sabemos se o Concello Socialista de Boiro permite isto, achega un acordo con esta xente ou non máis. E se non achega un acordo con eles, o que ten que facer é facer o seu traballo, non? É dicir, desalojar a maior prontitud para sacar este problema. Os populares piden tamén ás forzas e corpos de seguridade que aumenten a súa presenza na zona. Tamén lle pediría ás forzas e corpos de seguridade do Estado que presionen a esta xente, que veñan, que incrementen a vigilancia, porque todos sabemos que cando se incrementa a vigilancia nas zonas este tipo de xente acaba marchando, non? Porque digamos que su forma de vida a través deste menudeo de droga e demais se lle a teñen un pouco cortada e se notan esa presión acaban marchando, non? Imos agora a Rianxo, ali os socialistas veñen de facer público o seu malestar tras a perda dunha subvención de 38.000 euros procedente da Deputación da Coruña. Tratábase dunha axuda destinada á contratación de persoal para a Aula Activa do Mar e a Casa Museo Manuel Antonio, servizos que agora se verán minguados co consecuente impacto no tecido turístico e comercial da vila. Dende o PSDG cualifican de deficiente a xestión do goberno municipal, que non foi quen de conseguir a subvención a pesar de ter asegurado no pleno do mes de abril que xa estaba resolta. Din os socialistas que é unha mostra máis da falta de seriedade e a escasa credibilidade amosada polo actual executivo. E da política campaña das europeas, o BNG celebrará mañá en Pontevedra un mitin no marco desta campaña. Será ás 8 da tarde na Praza do Teucro e participarán a número 1 da lista ao Parlamento Europeo, a voceira nacional do BNG e o alcalde da cidade. Hoxe, Ana Miranda e Ana Pontón estiveron tamén na Boa Vila tomando parte nun reparto electoral. O BNG de Pontevedra roupou hoxe a súa candidata ao Parlamento Europeo. Ana Miranda participou nun reparto electoral no centro da cidade para trasladar á cidadanía a súa proposta. Insistiu en que a formación nacionalista é a única que fará que Galicia teña voz en Europa. Unha Europa na que Galiza conte e na que haxa unha voz galega para que fale dos problemas da xente, para que fale das realidades, ¿no? Porque a voz galega ten que ser escuitada en Europa e iso é o BNG quen garante que esa voz e que esa defensa do país este ali. Esa defensa da terra, esa defensa de modelos urbanos sustentables, esa defensa das persoas como queremos que vivan e traballen aquí na nosa terra. Ademais do BNG local, tamén se trasladou ata a cidade a voceira nacional da formación. Ana Pontón destacou a capacidade de traballo de Miranda, tamén a súa experiencia. Non en van leva dende o 2009 exercendo como eurodeputada en períodos alternos. Temos unha excelente candidata que xa ten unha experiencia grande en Europa, sempre que hubo algún problema con calquer sector productivo ou cuestións que temos que plantear como país na Unión Europea, pois estuvo sempre Ana Miranda ali, con todos os sectores. Cando o BNG está, ali está tamén pois a voz de todas as persoas que queren o acceso a unha vivenda no noso país, está a voz dos mozos e mozas que queren ser escoitados e ter un emprego digno, co BNG tamén están os nosos sectores productivos, a defensa pois do saneamento das nosas rías, a defensa tamén dun modelo que sexa sostible e dun modelo que sexa un modelo onde as persoas estén no centro, e esa é a garantía que teñen co voto BNG. Miranda, Pontón e Fernández Lores participarán tamén no mitin que se celebrará mañá na cidade. Será na Praza do Teucro a partir das 8 da tarde. A rapazada do colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia impulsa unha recollida solidaria de tapóns para loitar contra a enfermidade de DEN. Ampliamos despois da publicidade.
Pois aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Xornada de mobilizacións dos xubilados e pensionistas da CIGA en toda Galicia. Houbo en todo o país 8 concentracións, entre elas en Vilagarcía. Diante do Centro de Saúde de San Roque denunciaron o dificultoso camiño das persoas maiores para ser atendidas na sanidade pública pola implantación das novas tecnoloxías. Subliñan que ao deterioro na atención sanitaria hai que sumarlle outros moitos obstáculos como é o propio acceso ao sistema de saúde. Reclamaron tamén máis orzamentos e persoal para garantir a atención integral nos Sergas. Esta xornada de protestas enmárcase na campaña que o colectivo da CIGA puxo en marcha a mediados de abril na defensa dunha sanidade pública de calidade e para denunciar as políticas de desmantelamento e privatización da Xunta. Logo das concentracións desta xornada, a CIGA anuncia novas mobilizacións o día 12 de xuño diante dos hospitais de referencia, pero o día 20 do mes que ven teñen prevista tamén unha concentración en Santiago diante dos Sergas. Hai que chamar por teléfono, internet, agora é o sistema de voz, as citas, por exemplo, non quedan rexistradas como antes, agora dicen que hai moi pouco lista de espera porque fan o sistema de coller, vas ao médico, dache cita, vas a pedir a cita e dinche xa lle chamaremos porque agora non lle damos, chamaremos, e despois eso non está en lista de espera, hasta que te chaman, entonces aí é cando entra en lista de espera. Unha persona maior para ir ao médico de cabeceira non pode estar esperando 15 días, porque unha enfermedade nun xoven se agrava, nunha persona maior ainda se agrava máis. Máis cousas, a Deputación de Pontevedra investirá preto de 200.000 euros do plan Máis Provincia no Concello de Cuntis. En concreto, os fondos destinaránse á mellora dos accesos aos núcleos de Vilariño, Noval e Mesego. Así lle lo trasladou o presidente provincial ao alcalde do municipio no encontro que mantiveron esta mañá no Pazo Provincial. A intención é, segundo Luís López, aprobar a achega na vindeira Xunta de Goberno deste venres. Ademais, López trasladou tamén a Manuel Campos que a Cuntis lle corresponden 670.000 euros do plan Máis Provincia, un incremento de case o 8% respecto do ano anterior. Unha parte deses recursos, 120.000 euros, serán destinados a contratar 11 persoas. Ademais, o municipio beneficiarase tamén de fondos de outro programa provincial, como é o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Aquí recibirán uns 43.000 euros que destinarán a mellorar a accesibilidade do pabillón municipal. E saiban tamén que avanzan a bo ritmo as obras de Adar de Queiruga en Porto do Son, que se continúan segundo previsto, podería entrar en servizo en probas a finais de ano. A Xunta está a investir preto de 1,8 millóns de euros nesta actuación que, ademais da depuradora que se está a construir no lugar da ponte, contempla a instalación dunha nova rede de canalizacións de algo máis de 3 km de tubaxes, así como as correspondentes estacións de bombeo e impulsións. Unha vez se poña en marcha, a nova EDAR dotará de saneamento os núcleos de Queiruga e Tarrío que nestes momentos carecen deste servizo. Terá unha capacidade para 1.500 habitantes con marxe para futuros incrementos de poboación. A obra, executada por Augas de Galicia, está cofinanciada polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. Cambiamos de asunto. A Concellería de Turismo de Noia presenta o programa de actividades que organizará ao longo dos meses de xullo e agosto. As habituais visitas guiadas polo casco histórico da vila e as rutas de senderismo sumaráselles este ano as visitas teatralizadas e as visitas patrimoniais a cargo do artista Serafín Marcos e da Asociación Noia San Cosmeira, respectivamente. A boa acollida deste tipo de actividades en anos anteriores e a alta demanda foron algunhas das razóns que levaron á Concellería de Turismo a ampliálas. As xa habituais visitas guiadas e rutas de sendeirismo sumaránse este ano as visitas teatralizadas e as visitas patrimoniais, a cargo do artista Serafín Marcos e a Asociación Noia San Cosmeira, respectivamente. De fai 2 anos estamos a facer unha serie de actividades que ano a ano vamos mellorando. Este ano vamos ir casi a 30 actividades que vamos a facer xusto na época central en ese xullo e agosto, que van a ser as visitas guiadas do casco histórico todos os xoves e todos os venres do verán. Temos visitas teatralizadas con Serafín Marcos, donde, bueno, pues, digamos que el vestido de época nos traslada a un tempo contándonos un pouco da historia de Noia.
Tamén temos visitas patrimoniais feitas por Noia San Cosmeira, onde vamos a ter unha actividade distinta que nunca se fixo, e que vamos a dar a oportunidade a que a xente conozca os distintos sitios patrimoniais de Noia. E tamén algo que funciona moi ben, que son as andainas, para visitantes que tamén nos visitan un pouco con ánimo de facer deporte, con ánimo de desconectar e descubrir sitios tan bonitos onde a natureza e o turismo é fundamental. Temos varias rutas, con unha ruta mar e montaña de 14 km, outra da aldea de Xei e outra que se chama Ruta Costa de Noia. Dende o Concello destacaron tamén que nos últimos anos está a notar unha maior desestacionalización do turismo e cada vez son máis os visitantes que se achegan á localidade noutras épocas do ano, non só na época estival. De aí a necesidade de ampliar a oferta turística. Quixemos facer todas estas actividades porque sí estamos vendo que hai moitísima asistencia a elas, en moitas esgótanse enseguida porque xa están dende fai varios anos. E o que queremos é iso, que a xente sepa que pode vir a Noia, un sitio realmente turístico a visitar e que pode disfrutar de distintos aspectos destas rutas. As prazas serán limitadas a un máximo de 30 persoas para cada unha das actividades. As inscricións xa están abertas na oficina de turismo, situada nos baixos do edificio do casino. Alumnado do Colexio Julia Becerra Malvar de Ribadumia impulsa unha campaña solidaria sobre a enfermidade de Dent. A rapazada de terceiro da ESO puxo en marcha un proxecto de recollida de tapóns para arrecadar fondos para esta doenza. Pero a iniciativa vai máis alá, incluindo a creación dun cartel publicitario ou mesmo dando unha rolda de prensa para difundir entre a veciñanza a súa campaña. A rapazada de Ribadumia demostrou hoxe que hai canteira. O alumnado de terceiro da ESO do Colexio Julia Becerra Malvar puxo en marcha un proxecto solidario sobre a enfermidade de Dent, unha iniciativa que vai moito máis alá, incluindo o deseño dun cartel ou a súa difusión entre a veciñanza. Para iso, esta mañá convocáronnos a unha rolda de prensa para explicarnos o seu proxecto. Que consistía en la elaboración de unos carteles en los que tenía que figurar una foto inédita, una información necesaria para promocionar la campaña y también un eslogan. Estábamos divididos en grupos y cada uno de ellos tuvo que ir por las aulas del centro informando acerca de la iniciativa. Das propostas presentadas, este foi o proxecto gañador. Na parte solidaria puxeron o foco na enfermidade de Dent, unha das consideradas doenzas raras. La enfermedad de Dent la tienen concretamente aproximadamente 400 personas en todo el mundo, 18 en España y 10 en Galicia. Así que fan un chamamento á veciñanza a xuntar tapóns solidarios para que se investigue máis esta enfermidade. Van colaborar co colectivo Asdent. Asdent fue creada por Eva, la madre de un niño que se llama Nacho, de Barcelona, y participó en varios documentales para dar visibilidad a esta enfermedad, y aparte también participó en carreras ciclistas con ciclistas retirados para dar igualmente visibilidad y así que la gente deposite tapones. Estos serán enviados a la organización Asdent, que como dijimos está en Barcelona, y estos las venderán a empresas recicladoras que les darán un beneficio económico a cambio de ellos. Pero para chegar aínda máis alá, decidiron petar na porta do Concello de Ribadumia, que vai colaborar co proxecto despregando unha rede de caixas solidarias como esta. Hemos solicitado la ayuda del Concello, que se ha comprometido a difundir la iniciativa poniendo puntos de recogida en el Colegio CPI Julia Becerra Malvar, en los edificios consistoriales como el Concello de Ribadumia, en los servicios sociales, en la biblioteca, en la carpa de la festa do Viño Tinto, do Salnés, y en la carpa del Punto Morado. O alcalde reiteraba hoxe ese apoio e felicitaba o grupo polo seu traballo. O Concello de Ribadumia, como non pode ser de outra forma, pois tamén quere estar aí, e por iso volvo agradecemos, non? E o Concello de Ribadumia é unha campaña pois eso solidaria na que se pretenden recoller pois distintos tapóns, e o Concello de Ribadumia pois vai a ter a disposición pois 6-7 puntos. Detrás de todo isto está a mestra de lingua castelá que salienta o bo traballo que fixo a rapazada. Crearon los carteles, hicieron toda la campaña, hicieron la investigación que es una enfermedad rara, que es la enfermedad de Dent, pero también hicieron la instancia para presentar al Concello para solicitar la ayuda, una notita de prensa para que se conozca. E agarda darlle continuidade a esta boa iniciativa nos vindeiros cursos. Nesta primeira edición participaron os 40 alumnos e alumnas de terceiro
terceiro da ESO que, divididos por grupos de 5, elaboraron cada un o seu proxecto. O Conservatorio Felipe Paz Carvajal de Noia pechará o curso con 7 concertos enmarcados no Xuño Musical. Ademais dos previstos na propia localidade, están programadas tamén actuacións en Porto do Son e na localidade de Esteiro. O xoves día 6 arrancará a programación do Xuño Musical cun concerto a cargo dos alumnos de grao elemental no Coliseo Noela. Será o primeiro dun ciclo de 7 concertos que se desenvolverán non só en Noia, senón tamén en localidades limítrofes como Porto do Son ou Esteiro en Muros. Este ano vamos a Esteiro, que ali está, digamos, unha escola que pertenece á Escola de Música de Muros, que teñen unha aula en Esteiro, entonces facemos ali o concerto que compartimos con eles, o concerto de grado profesional, a Orquesta Banda e Coro, e tamén ca Escola do Son, a Escola de Piano, que xa estuvemos tamén o ano pasado, e unha colaboración cos alumnos de piano na Escola na Casa de Cultura de Porto do Son. Trátase dunha programación especial coa que os alumnos do Conservatorio poderán exhibir o aprendido ao longo de todo o curso, no que xa se veu desenvolvendo un concerto cada mes. Levamos todo o curso pois disfrutando dun concerto mensual e este Xuño Musical pois poñerá o punto final ao curso con unha gran cantidade de concertos que nos poderán facer gozar pois do que levan aprendido todos estes alumnos durante todo o curso 23-24. O ciclo rematará o venres 28 cun gran concerto na Rúa do Curro, no que tomará parte todo o alumnado de orquestra, banda e coro. Varios concertos no Coliseo Noela, como están sendo durante o curso escolar os concertos ordinarios, que todos os meses estamos celebrando, e ademais un concerto final que vai a ser o que poña a punto a guinda dese pastel, o día 28, o venres, na praza, na Rúa do Curro en Noia, e que será o colofón deste Xuño Musical. E o vindeiro 3 de xuño, o Concello de Pontevedra abre o prazo para inscribirse nas actividades do Ponteverán, o programa municipal que reúne unha ampla oferta cultural e de ocio educativo para as persoas de entre 8 e 35 anos. Ofertarase un total de 600 prazas en diferentes propostas que son totalmente gratuitas. O programa Ponteverán, que é o programa de verán, como di o seu propio nome, para a mocidade de Pontevedra, que se gañou o dereito a disfrutar do tempo de lecer que neste verán, que é o que toca facer, disfrutar do tempo de lecer, do tempo libre, estar tranquilamente nesta cidade. Temos campamentos temáticos de música, de teatro, de botánica, de cociña, e incluso temos un con pernocta centrado na historia. Preto de 500 participantes daránse cita o próximo domingo no Día da Bici que organiza o Concello de Ribeira. Ademais do carácter lúdico e deportivo, a actividade terá este ano unha vertente moi emotiva coas homenaxes a Dositeo Fernández e Carlos Guerra. A recollida de dorsais está prevista a partir das 10 da mañá na Praza de España, de onde partirán unha hora máis tarde ao redor de 500 ciclistas para realizar un percorrido de 5 kilómetros. A saída, como decía, é da Praza de España. Vai a sair cara as Avesadas, baixarades por Rosalía de Castro, camiño aquí pola Rúa de Galiza cara Romero Ortiz, baixaremos cara ao Malecón e despois iremos todo polo Malecón hasta o Paseo das Carolinas, onde daremos volta na rotonda, volveremos polas Carolinas, polo paseo e remataremos outra vez de novo na Praza de España. O percorrido vai levar sobre máis ou menos sobre dunha hora polas rúas de Ribeira, entón un domingo a mañán pode ser que alguén teña pensado ir a algún lado e que teña que esperar un momentiño porque pasa o pelotón ciclista. Neste momento creo que hai en torno a 140 inscripcións. Neste evento o normal é que nos juntemos entre 400 e 500 persoas. Ademais, o carácter lúdico e deportivo, a cita terá este ano unha vertente moi emotiva coas homenaxes a Dositeo Fernández e Carlos Guerra, moi vinculados ao ciclismo. Os interesados en participar deberán inscribirse previamente a través da web municipal do Concello para poder participar nos sorteos e facilitar o labor organizativo en materia de seguros e previsión de habituallamento. Por temas sobre todo de seguros, por non pasarte de inscripcións de última hora que che poden botar abaixo pois o que tiñes previsto para de habituallamento,
Entonces, bueno, aí é un pouco a limitación, así un pouco psicológica, é o feito de que os que se apunten despois de rematadas as inscripcións non van a participar no sorteo de agasallos, que é outra das partes que máis gusta, non? Ademais, normalmente con uns agasallos bastante potentes, sempre hai algunha bici que se sortea, material. Dende a organización agradeceron a colaboración da Policía Local e o GAEM neste evento que busca promover o uso da bicicleta como medio de transporte máis saudable e ecolóxico. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.